O Partido Popular de Ourense denuncia os incumprimentos do Goberno de España en relación á instalación de fibra óptica nas zonas rurais da provincia, deficiencias que afectan non só a instalación, senón din que tamén o seu mantemento. Según os datos a día de hoxe, un de cada 3 fogares segue sen ter esa conectividade a internet por este medio, cando xa debería estar instalado pois no 100% de todos eles, non? Ademais da falta de conectividade, hai que sumar tamén os centos de incidencias que denuncia a veciñanza, porque os instaladores, pois cando van para colocar, pois as caixas non están no lugar correcto ou hai problemas para poñer un poste, non? Hai un incumprimento claro, hai unha serie de subvencións que se deron a diferentes empresas para facer un despregue en toda España, tamén na provincia de Ourense, por suposto, e hai un incumprimento claro de prazos. Tiña que estar todo cuberto no ano 2024, hai concellos no que non hai nin o 20% da cobertura. Concellos como Irixo, Parada do Sil, Chandrexa de Queixa, Vilariño de Conso, A Veiga, Manzaneda, Verea, Lobeira, como vedes, son concellos de diferentes cores políticos. Aquí estamos para defender a todos os cidadáns da provincia. Estes incumplimentos fan, como dicía antes a miña compañeira Sandra, que un de cada 3 fogares non teña, un de cada 3 teña fibra e 2 non o teñen, é dicir, que realmente estamos nun número realmente moi negativo. Ademais da falta de conectividade, denuncian que hai centos de incidencias porque os instaladores non lles poden dar servizo a internet, xa que moitas caixas de conexión instaláronse en lugares que o fan técnicamente inviable. Fanse os proxectos, queremos que dende despachos que non conocen a provincia, por poñer os casos que nos coñecemos, hai caixas de enganche para a conexión no medio do monte. Non sei se que hai xabaríns, zorros, esquíos que están demandando servicio e por eso se colocan aí, ou por que motivo se deixan no medio dos montes e non nos núcleos para que os veciños se podan, neste caso, conectar. Porque dende unha caixa ata un domicilio pode haber como máximo 400 metros de extensión de cable. Se non están dentro dos núcleos é imposible dar cobertura. Os populares presentarán unha moción en todos os municipios da provincia e na Deputación para instar o propio Goberno de España a unha actuación urxente que dé a solución a este agravio.